O temido inimigo. Había unha vez, nun reino de lonxe, un rei ao que lle gustaba moito sentirse poderoso. El non tiña espellos máxicos que lle dixesen o poderoso que era, pero contaba cunha morea de cortesáns e serventes ao seu redor aos que preguntar se el era o máis poderoso do reino. Sempre lle dicían todos o mesmo. Alteza, es moi poderoso, pero ti sabes que o mago ten un poder que ninguén posúe. El coñece o futuro. O rei, como podedes supoñer, estaba moi celoso do mago do reino, non só polo seu poder, senón tamén porque o pobo o amaba e o admiraba por ser un home moi bo e xeneroso, ao contrario do rei, que, quizáis porque precisaba demostrar que era el o que mandaba, non era xusto e moito menos bondadoso. Un día, canso de que a xente lle contase o poderoso e querido que era o mago, o rei urdiu un plan. Organizaría unha gran festa a que invitaría o mago. Despois da cea, pediría a atención de todos. Chamaría o mago ao centro do salón e, diante dos cortesáns, preguntaríalle se era certo que sabía ler o futuro. O invitado tería dúas posibilidades: dicir que non, defraudando así a admiración dos demais, ou dicir que sí, confirmando o motivo da súa sona. Entón, pediríalle que dixese en que data iba a morrer o mago do reino. Este daría unha resposta, un día calquera, non importaba cal. O rei tiña planeado nese mesmo intre sacar a súa espada e matalo. Así conseguiría dúas cousas dun só golpe: desfacerse do seu inimigo para sempre e demostrar que o mago non poidera adiantarse o futuro, xa que se equivocara na súa predición. Iniciáronse os preparativos e moi axiña chegou o día do festexo. Despois dunha gran cea, o rei fixo pasar o mago ao centro e dirixiuse a el. É certo que podes ler o futuro? Un pouco, E podes ler o teu propio futuro? un pouco. Entón quero que me deas unha proba. Que día has morrer? Cal é a data da túa morte? O mago sorriu, mirou nos ollos e non contestou. Que pasa, mago? Non o sabes? Non é certo que podes ver o futuro? Non é iso, pero que sei. Non me atrevo a dicircho. Como te atreves? Eu son o teu rei e ordénoche que mo digas. Contéstame, cando morrerá o mago do reino? Despois dun tenso silencio, o mago mirouno e dixo: Non podo precisarche a data, pero sei que o mago morrerá exactamente un día antes co rei. Durante uns intres, o tempo conxelouse. Un murmurio correu entre os invitados. O rei sempre dixera que non cría nin en magos nin adiviñacións, pero o certo é que non se atreveu a matar o mago. Decatouse de que se equivocara. A súa xenreira fora a peor conselleira. Pensou que o mago fora moi arteiro, dera a única resposta que podía evitar a súa morte. Tería adiviñado. A predición non podía ser certa, pero e se o fose? O rei estaba atordado e, aínda que ia retirarse aos seus cuartos, volveu sobre os seus pasos e dixo en voz alta: Mago, es famoso no reino pola túa sabedoría. Prégoche que pases esta noite no palacio, pois debo consultarche algunhas decisións reais pola mañá. Maxestade, será un grande honor. O rei deu ordes aos seus gardas persoais para que acompañasen o mago ata os cuartos dos hóspedes no palacio e custodiasen a súa porta asegurándose de que non lle pasase nada. Esa noite, o monarca non puido conciliar o sono. Estivo moi inquedo, pensando que pasaría se ao mago lle sentase mala comida, ou se se mancase accidentalmente durante a noite, ou se simplemente lle chegase a súa hora. Moi cedo, pola mañá, o rei petou na porta do cuarto do seu invitado. Nunca antes se lle ocorrera consultar a ninguén antes de tomar as súas decisións, pero esta vez, tan axiña como o mago recibiu, fíxolle unha pregunta. Necesitaba unha excusa. E o mago, que era un sabio, deulle unha resposta correcta, creativa e xusta. O rei, case sen escoitar a resposta,
Gabouse o hóspede pola súa intelixencia e pediulle que quedase un día máis, supostamente para lle consultar outro asunto. Realmente o rei só quería asegurarse de que non lle pasase nada ao mago. O mago aceptou. Desde entón, todos os días, pola mañá ou pola tarde, o rei ía ata o cuarto do mago para consultalo e comprometíao para unha nova consulta ao día seguinte. Non pasou moito tempo ata que o rei se decatou de que os consellos do seu novo asesor eran sempre acertados e terminou, case sen notalo, téndoos en conta en todas as súas decisións. Pasaron os meses e logo os anos. E, como sempre, estar cerca do que sabe fai máis sabio o que non sabe. E así foi, porque pouco a pouco o rei foise volvendo máis e máis xusto. Xa non era despótico nin autoritario, nin precisaba demostrar o seu poder. Aprendeu que a humildade tamén podía ter as súas ventaxes e empezou a reinar dunha maneira máis sabia e bondadosa. E sucedeu que o seu pobo comezou a amalo como nunca antes o amara. Ademais, o rei xa non ia ver o mago para saber da súa saúde, senón simplemente para aprender, para compartir unha decisión ou simplemente para falar. O rei e o mago convertéronse en excelentes amigos. Ata que un día, máis de 4 anos despois daquela cea, sin que houbese ningún motivo, o rei lembrou que aquel home, a que agora consideraba o seu mellor amigo, fora o seu odiado inimigo. Lembrou o plan que urdira para matalo, e decatouse de que non podía seguir mantendo aquel segredo sen sentirse un hipócrita. Por iso, proveuse de coraxe e foi ata o cuarto do mago, petou na porta e tan axiña como entrou, díxolle: Meu irmán, teño algo que contarche que me oprime o peito. Dime, e alivia o teu corazón. A noite que te invitei a cear e che preguntei sobre a túa morte, eu non quería saber nada sobre o teu futuro. Realmente planeaba matarte fose cal fose a túa resposta. Quería que a túa morte inesperada desmitificase a túa sona de adiviño. Odiábate porque todos te amaban. Estou tan avergoñado. O rei suspirou profundamente e seguiu: Aquela noite non me atrevín a matarte, e agora que somos amigos, máis que amigos, irmáns, atérrame pensar todo o que tería perdido se o tivese feito. Precisaba dicirche todo isto para que me perdoes ou me despreces, pero sen enganos. O mago mirouno e díxolle: Tardaches moito en podermo dicir, pero alédame que o fixeses, porque isto é o único que me permitirá dicirche que xa o sabía. Cando me fixeches aquela pregunta e agarimaches coa man a empuñadura da espada, foi tan clara a túa intención que non precisaba ser adiviño para decatarme do que pensabas facer. O mago sorriu e puxo a súa man sobre o ombreiro do rei. Como xusta devolución á túa sinceridade, debo dicirche que eu tamén che mentín. Confésoche que inventei esa absurda historia da miña morte antes que a túa para darche unha lección. Unha lección que quizáis foi o máis importante de todo o que che ensinei. A túa morte, querido amigo meu, chegará xusto o día da túa morte, e nin un minuto antes. É importante que saibas que eu estou vello e que o meu día seguramente se chega. Non hai ningunha razón para pensar que a túa partida deba estar atada á miña. Son as nosas vidas as que se vencellaron, non as nosas mortes. O rei e o mago abrazáronse e festexaron brindando pola confianza que cada un sentía naquela relación que souberan construir xuntos. Conta a lenda que misteriosamente aquela mesma noite o mago morreu mentres dormía. O rei coñeceu a mala noticia o día seguinte e sentiuse desolado. Non angustiaba a idea da súa propia morte, estaba triste pola morte do seu amigo. Contan que o rei ergueuse e cavou coas súas propias mans unha tumba para o seu amigo o mago, no xardín, xusto debaixo da súa fiestra.
Enterrou ali o seu corpo e o resto do día quedou ao lado do montículo de terra, chorando como só se pode chorar ante a perda dos seres máis queridos. E recén entrada a noite, o rei volveu ao seu cuarto. Conta a lenda que esa mesma noite, 24 horas despois da morte do mago, o rei morreu no seu leito mentras dormía. Quizáis por casualidade. Quizáis por dolor. Ou quizáis para confirmar a última ensinanza do seu mestre.